Así é como soa o pito pastoril galego, un instrumento tradicional que estivo a piques de desaparecer e que agora vive un rexurdir grazas da man de artesáns, músicos e compositores. O Centro de Artesanía e Deseño da Deputación presentou un proxecto para a promoción, difusión e recuperación deste instrumento. Este proxecto inclúe a celebración de dous concertos xunto coa banda de música de Antas de Ulla, tamén a grabación dun disco e a realización de obradoiros de iniciación ao pito galego. O pito pastoril recuperouse grazas ao traballo que o Obradoiro de Instrumentos Musicais da Deputación levou adiante desde os anos 50. Agora conta con un repertorio diverso e máis variado, con moito protagonismo. Esta iniciativa coincide coa celebración do Ano Europeo do Patrimonio, co que se dá a coñecer a riqueza musical e tradicións galegas.